página, el correo de contravenciones, contacto@mediagatista.com. Sí. Defender a terra non é delito. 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 Fora Cosmos, Vetria Castela. Fora Cosmos, Vetria Castela. Fora Cosmos, Vetria Castela. Que o que diga algo levante a voz, pois contra o non da empresa. O xuízo quedou cortado, faltaron as conclusións dos abogados, eu penso que saiu bastante ben, e a ver o que di a sentencia, e a ver se non se acaba esta batalla, se acaba xa, porque parece ser que teñe intención de seguir a historia eternamente, a fastidiarnos aquí a xente. Bueno, darvos as gracias a todos, aos que estades aquí, que fixastes un gran esforzo un día a estas horas de día laboral, e tamén a toda a xente que non está, que hai moita xente que non pudo vir, me estuvo axudando todo o tempo. Eu sempre me sentí apoiado por todas as personas, darvos as gracias a todos vos, que tamén estades en moitas lutas, e aquí Todos somos Marcos Ribeiro, todos somos